Esta mañá presentábase na Pobra unha nova edición da Mostra de Teatro Afeccionado que organiza a Concellería de Cultura. Trátase xa dunha cita habitual na oferta cultural nesta época do ano na localidade, cun enorme tirón entre a veciñanza. Facemos un parón nas Navidades polas festas todas que hai non de Navidad, entón agora retomamos xa o ano novo e con unha mostra de teatro nova. E como sempre, lle dedicamos un espacio ao teatro aficionado. Creemos que é importante que o teatro aficionado tamén teña a súa mostra de teatro e aquí na Pobra todos os anos empezamos con teatro aficionado. O ciclo prevé 3 actuacións de grupos non profesionais. A primeira das funcións será xa este vindeiro domingo con Teatro de Asteleiro, que presentará o caso do cadáver asasinado. O día 25 subirá ao escenario a compañía que máis ten teatro, coa obra Terapia de Grupo. E o 1 de febreiro actuará Teatro das Maniotas do Instituto de Brión, coa peza A Noiva Cadáver. A estas 3 actuacións de compañías de teatro afeccionado sumarase tamén outra función, neste caso a cargo dun grupo profesional, Ítaca Teatro, que estreará na localidade Profetas. Esta obra, que é de Ernesto Is, xa foi premiada no 21 co Premio Abrente na Mir de Ribadavia. E trata sobre unha parella e que van facendo un pouco un balance da súa historia común, non? Por medio de outras historias como é o cinema ou a literatura, e nela van tratar cuestións como é o compromiso político, o artístico, o amor, un pouco son os temas desta peza. A entrada será de balde a todas as funcións, que terán lugar os domingos ás 7 da tarde no Teatro Elma. A proposta forma parte da Rede Cultural da Deputación da Coruña.